O cómic creado por 25 alumnos do Garaxe Hermético relata a historia da comunidade do Búnker 0018, situado na tundra rusa, que vive en conmoción por un asasinato. Os creadores traballaron conxuntamente procurando manter a esencia e a estética da historia. O proceso, pois, a parte de dividilo en grupo, pois, primeiro había alguén que se encargaba do diseño de personaxes, logo outros no guión, logo había que recorrixir o guión e non sei que, bueno, un proceso bastante largo. Este é o primeiro cómic no que traballo, o primeiro cómic completo e serio, e o proceso, pois, foi bastante largo, pero enriquecedor. O director, Quico da Silva, valorou moi positivamente o feito de que a Deputación lle dé a oportunidade aos xóvenes que se están a formar de ter unha obra publicada. Ademais, aproveitou esta circunstancia para amosar o seu descontento con organismos como a GADIC ou a propia Xunta de Galicia, que actualmente non contemplan ningún plan de apoio nin axuda á creación, promoción nin visibilidade para os autores de banda deseñada en Galicia. Pareceme triste que 7 anos despois estemos na mesma situación e que non teñamos ningún tipo nin de resposta, nin de axuda dende a Xunta de Galicia. Eu creo que vai sendo hora de que empecen a considerar a cultura como un sector non de algo que hai que patrocinar se eres unha asociación sin ánimo de lucro, que tamén, pero existen industrias culturais. A día de hoxe, na nosa comunidade existe un gran número de autores e creadoras. Aínda así, non existe ningunha industria nin tecido empresarial que os ampare. Moitos deles están triunfando fora das nosas fronteiras a nivel nacional e internacional e, sen embargo, aquí carecen de apoios. Aquí temos moita produción exterior de DVD e moi pouca produción interna. Apoyemos aos autores e aos creadores a que haxa becas de creación, a que haxa axudas para poder traducir a súa obra a outras linguas e a lingua orixinal sexa o galego, porque agora o que estamos facendo é regalar os dereitos de autor e todos os beneficios desos dereitos a outros países ou a outras comunidades autónomas, porque non hai primeiras edicións en galego. O que temos que conseguir é xusto o contrario, é que ese diñeiro se queda aquí, aínda que vaya despois a nivel internacional a outros países. Pensar na normalidade dentro da globalidade, intentar dar produtos de calidade para todas as idades e facer que sexa máis accesible son os piares fundamentais para a creación dunha industria cultural onde ilustradores, deseñadores, debuxantes e guionistas, entre outros, teñan cabida.